Laura Piso, que tal? Todo ben, e ti? Por aquí ben. O 12 de agosto é o Día da Xuventude, Sí. entón imos facer un pouco de valoración a nivel xeral de como está a xuventude e tamén como estamos aquí na estrada. Perfecto. Así, comezando polo xeral, como se pode valorar a situación na que se atopa agora a xuventude? Pois eu creo que mellor que outros anos, porque a Actuación Xove naceu como un posproyecto de Encontro Mozo, que foi hai 3 anos, e aí sí que foi como unha resposta negativa, non había nada para a mocidade, tiñamos problemas para entrar nos institutos, para dar charlas ou así, o sea, como que había unha negación tanto por parte de entidades como para a xuventude que nos escoitara de forma directa. Entón, aquí sí que podíamos polo menos contactar de forma directa e entender de primeira mão o que pasaba, así que, en cómputo xeral, digoche un poquinho mellor. Nesta época na que acceder a vivenda é máis complicado, as circunstancias para a xuventude son bastante complicadas, a xuventude é quen de ter proxectos de vida? Sí, eu creo que hai un punto de vista moi negativo, é dicir, eu como persona nova tamén o penso de, estou traballando, estou estudiando, cal é, o sea, non vexo unha meta cercana, a verdad, porque digo, vale, quero comprar unha casa. Cando vou comprar, non sei. Pero eu, polo menos, son unha persoa positiva, entón sei que en algún momento vou ter a miña casiña. Pero creo que necesito pois máis traballo do que o mellor os meus pais cando eran xóvenes ou necesitaban. E tamén penso que as redes sociais non axudan, que o tema dos influencers que gravan vídeos e consiguen pois unha casa sin traballar ou traballando menos, danlle un mensaje negativo á xuventude en vez de motivalos por esa paixón que teñen. E falando de traballar, de nós dixe que non queremos traballar. É iso certo? Non. Eu penso que da xuventude sempre, se eu digo algo negativo, eso escoitase un montón, pero cando facemos accións, eso nunca se valora. Que, bueno, eu creo que pode pasar en todos os ámbitos, pero que sempre se pon o foco no negativo. Hai un montón de mozos, como te decía antes, que estudian, que traballan, que fan varias cousas á vez, é como, vale, son dous puntuales, é como, non. Eu realmente conozco moitísima xente que o fai, e hai máis xente que fai as dúas cousas que xente que non fai nada. Pero claro, ti quedaste co, ai non, o chaval da plaza que non fai nada, que ten a vida estropeada, vale, pero hai 30.000 personas e esa persona non está facendo nada porque non ten as ferramentas. No momento en que lle das as ferramentas, igual a cousa cambia. E somos unha xeración de cristal? Somos unha xeración reivindicativa. Eu creo que somos unha xeración que loita polos nosos dereitos e tamén polos dos demais. É dicir, pois xa se ve pois o tema da defensa de Palestina, de, bueno, todos os temas polémicos que a mellor en outras xeracións só por así decirlo se pensaba en eles, e en cambio nos non, nos defendemos que si animais, persoas en risco de exclusión, persoas con discapacidade, intentamos como protexer todo o noso entorno. O tema do cambio climático, que tamén está moito en auxe. E ténsenos en conta? Non tanto como se debería, porque, bueno, eu creo que para empezar ténsenos en conta a partir dos 18, cando xa temos capacidade de razonamento a partir dos 14, que non está plenamente formada, non? Pero hai xente que con 14 dalle 20 voltas a adultos de 50 debatindo, porque é así. Entón, tamén se mete moito o tema de eres adulto funcional aos 18 cando podes votar, e como hai xente de 16 que xa fai moitas cousas, que xa ten asociacións, xa participa en proxectos. Entón, eu creo que só se nos ten en conta se nos movemos nós. É dicir, se eu aconsello que me escoiten ou eu falo como meu profesor para facer X, sí, pero non veñen a ti e che preguntan de forma directa. Nos últimos meses levaches a cabo o proxecto Actuación Xove coa tua asociación Imaxina e Axuda. Cal é a situación da xuventude na estrada? Pois eu creo que perdida, porque nos, bueno, o que che comentaba antes, fomos ao García Barros, sobre todo, bueno, mil gracias ao García Barros, todo hai que dicilo, podemos ir ás aulas de terceira, cuarta, todas, e falamos pois dos proxectos que pon o Concello, entidades locais, e notamos como que hai como que está roto, é dicir, como que o Concello fai cousas, pero non chega a mocidade. Entonces, como que hai que arranxar eso para ver como conectamos todo, porque eu creo que a xuventude da estrada ten moito potencial, pero non se explota ou non se dan as ferramentas. E que se podería facer para que explote ese potencial? Pois eu creo que o primeiro sería falar con eles, xa sexa eso, pois de entidades locais ou ayuntamentos, pois intentar facer que si encontros con entidades, que si quedadas en institutos, que si nós facíamos unha dinámica que era repartilos en grupos e aí tiñan que como fundar a súa propia asociación. Entón aí pois salía xente, o mellor eso que con 15 anos, pois tiña moito interés polo da gastronomía, e salía outro grupo que tamén
Por exemplo, gracias a esa actividade, agora estáse formando unha asociación de BMX e skate, que eso, eran varios chavales da mesma clase e máis, que nunca habían falado do tema, foi como, eu fago skate e faz BMX, pois mira, vamos a patinar. Entón, como que a raíz deso, en plan, ao final é eso, falarse, comunicarse e intentar facer como un núcleo común. Cales son os principais obstáculos aos que se afronta a xuventude aquí na Estrada? Falta de recursos ou falta de desplazamento, porque se di moito que como estamos ao lado de Santiago, vale, estás en 15 minutos en Santiago, vale, pero se teño 15 anos, podo sair moi pouco de casa, non teño coche, os horarios de autobús non son compatibles, non podo ir a Santiago realmente. Entón, eu diría eso, pois, un centro, pois, unha casa de xuventude como a que hai en grandes concellos ou concellos coa mesma densidade, con un punto de información xove, con horarios activos para a xuventude, porque hai casas da xuventude como eu só abren de mañán non é viable, que hai máis casos dos que pensamos. Entón, eu partiría a base deso, de un punto onde a xuventude pois poida soltar todas as súas inquedanzas, necesidades, ou sobre todo eso, pedir información do que sea, porque ti ao mellor queres facer un proxecto e dis, vale, vou preguntar a ChatGPT, porque é a opción máis rápida que está facendo ahora todo o mundo. E se vai a soltar, vale, tens que cubrir 50 papeles, tens que facer eso, é como, no, primeiro empeza con un proxecto pequeno, xúntate no teu barrio, intenta facer unha quedada. Ao mellor ti non conoces a nadie, gustache cociñar. Non conoces a nadie que guste cociñar, pois ao mellor para falar co concello, que fa un encontro que promocionen eles en redes, porque claro, ao final non é o mismo se eu, como Laura, calquer persona individual promociono algo que se o fai unha entidade pública establecida como tal. No informe de propostas a mellorar que sacases a partir desa actuación xove, falades da sexualidade. Edúcase pouco na sexualidade? Sí. Eso tamén o falamos co tema cos profesores, profesores e profesoras, que é un tema moi polémico, porque dan obradoiros de sexualidade, que é sexualidade, non é sexo, porque a sexualidade abarca moitas cousas máis, porque a xente pensa, vale, sexualidade, vas a enseñar ao meu fillo como ter relacións, non, eso non. Vamos a decir como o que é o consentimento, como interactuar con alguén, é dicir, todo o que engloba eso, como te podes comunicar de forma sana, porque a maioría dos problemas empezan aí. Entón, eu creo que tamén unha parte dos problemas ven da parte adulta, porque, por exemplo, institutos dan charlas de sexualidade e pais veñense a queixar. En plan, falaches ao meu fillo de sexo. Entón, claro, os adolescentes interpretan eso como un tabú e logo realmente ven o descoñecemento. Entón, aumentos de TS, agresións, e eso, ao mellor, simplemente eso, que non teñen información. O momento en que lle dis, vale, isto fais así, ao mellor cambia. Entón, pois, máis puntos violeta, puntos arcoíris, que haxa un orientador ou orientador formado nos centros, é o de sempre, puntos de información onde a xuventude pode hacer de forma anónima e que se sintan seguros. E outro dos puntos tamén na educación é a atención á diversidade. Que deficiencias hai actualmente? Primeiro, xa se ve na Estrada o tema das ratios de persoal. Se hai clases con case 30 alumnos, se en esos 30 alumnos tes ao mellor un montón tes varios con TDAH, algún con algún tipo de discapacidade que sí que necesitan máis atención, que é o máis normal do mundo, e o que se debe facer é brindar unha atención personalizada. Se non a podes dar, xa estás segregando a esa persona, estás excluindo, pois non lle podes dar o que necesita. Entón, primeiro, habría que empezar sanando as ratios, porque eso, veuse nas manifestacións que ti mesmo cubriches que non é viable. Centos de mestres, nais, pais e estudantes percorreron o centro da Estrada para pedir melloras na educación. Esta foi a manifestación máis numerosa nos últimos anos. Entón, eso, e a maiores que normalmente os centros só teñen un profesor de PT ou profesora, entón, unha para todo o colexio, ten as horas que ten. Entón, eu quedo en eso, falta de persoal, falta de material adaptado, é dicir, dispositivos de comunicación. Por exemplo, hai centros que, teñen ascensor, ben, pero non teñen mesas adaptadas, non teñen material, entón, material tanto persoal como físico, é dicir, adaptar todo. Porque para incluir a alguén realmente temos que preparar o espazo para esa persoa, non esa persoa ten que adaptarse. Temos que facer noso esforzo. De feito, iso dicíase nun dos artigos que se publicou no Xornal da Estrada, dentro do marco da actuación xove. Curiosamente, os dos artigos máis lidos falaban de AUHD, é dicir, autismo e TDAH, e tamén do propio autismo, e como temos que facer para poder incluir esas persoas con autismo. Por que sería eso?
Porque, bueno, o autismo eu creo que tamén é unha das máis visibles, porque é das que máis hai. Entón, pois, que iras que non falas de discapacidade en menores e a xente suele ser o primeiro que pensa, entón, pois, é normal que sexan os máis leídos. Logo, en relación, pois, escribiron tanto Noemi, que é unha educadora social moi profesional, especialista no tema, e Evelyn, que, bueno, tuvo un diagnóstico tardío e a raíz deso, pois, tuvo unha adolescencia complicada, adultez tamén complicada. Entón, eu centro máis, sobre todo, no testimonio de Evelyn, porque é persoal, de que eso, ela queixábase como que non era consciente, os profesores non detectaban as súas necesidades. Entón, a veces é como darlle un pouco a volta e máis a todo, pero todo se sana con boas ratios, con atención personalizada e ao mellor tamén formando os profesores. É dicir, eu tampouco lle podo exigir a alguén que ten a formación básica que sei en inglés, o sea, un profesor de inglés que teña tamén un grado en educación social para tratar con persoas con diversidade. Ao final, creo que tamén desde as grandes entidades pois tamén se debería ofrecer esa formación gratuita e esos apoios. Entón, falta coñecemento? Sí. Normalizalo, porque sobre todo eso, ao mellor no instituto non, pero en idades máis pequenas sí que empezan os prexuizos, entón claro, eso despois escala hasta o instituto ou idades máis maiores. Entón, eu diría coñecemento, porque o coñecemento vai da normalidade, é dicir, é o mesmo que a sexualidade. No momento en que ti falas de sexualidade sin tabú ningún, en plan, isto é o máis normal do mundo e todo o mundo pode facer así, todo o mundo pode ter algún tipo de condición distinta e non pasa nada, somos persoas iguales, igual que hai sexualidades distintas. Outro dos puntos que tocades nese informe é o rural. A que se enfrenta a xuventude do rural? Pois volvemos ao tema do desplazamento, se eres dunha aldea e tes menos de 18 anos e non tes coche, dependes totalmente dos teus pais. Pode haber a actividade máis guai do mundo na estrada, que se non tes quen te suba non podes facer nada. E logo, há moito prexuízo no sentido de que ao mellor vas a estudar unha cidade grande como, non, ti eres da estrada, eres dun pobo. A min tamén me pasaba, porque agora estudio en Coruña e como, pero ti eres de pobo, tes o acento de pobo. Eu, sí, teño acento de pobo, pero que pasa? En plan, cal é o problema? Estou totalmente capacitada como ti. Entón, eso é un prexuízo totalmente do que nós non temos culpa, simplemente enfrentalo. É dicir, non nos temos que complexar en plan, non, vou esconder que son da estrada, non? En plan, eu digo con todo orgullo, en plan, sí, mira, son dun pobo, aunque ti non o conozcas, existe, é moi guai. Entón, falta de oportunidades, porque ao final sí que moitas aldeas teñen que si casa escuela, casa rural ou así, pero non todas. E a maioría das actividades que teñen suelen ser para xente maior, que si cartas, ou mellor un bingo. Entón sí que a mocidade está un pouco aí excluída hasta que poidan ter esa independencia. E moitas veces, claro, cando tes a independencia o que faz é quedar cos teus amigos porque xa non conoces o que hai no pobo directamente. O sea, eu teño amigas de aldeas que non saben as actividades que hai na estrada porque como non podían vir a elas, claro, ten toda a lógica do mundo, en plan, non lle interesa. Pero claro, aí xa é un tema moito máis polémico, que se autobuses rurais, que se como xestionalo, porque ao final a estrada somos a xente que somos, tampouco somos enormes, entón ao final servicios públicos tamén é moito gasto, entón eu creo que se enfrenta a eso, sobre todo o tema da comunicación, en todos os sentidos. De todas esas eivas que se mencionan no informe, cales serían as máis urxentes para solucionar? A brecha que che comentaba de o Concello fai cousas e a xuventude non se entera, eu penso que cando se comeza un programa habría que ir, pois, ronda rápida polos institutos, que eu creo que si esos profes, vale, son literalmente 2 minutos decir que hai isto, porque claro, primeiro, segundo de eso non teñen redes sociais. Se non se... Ou non deberían. Non deberían, claro, vamos facer o paréntesis. Ao mellor colgas cartéis, pero que se a xente do rural pois non van ver o cartel que colgas na Alameda. Entón, intentar mellorar esa calde directa, porque nós unha das cousas que preguntamos nunha enquisa que fixemos era se había xente interesada en facer propostas, en preparar, participar de maneira activa. Dicían que sí, xa un correo electrónico e hai xente eso que realmente lle gustaría participar ou teñen ideas que se poderían facer. Entón, nada, facer, non sei, algún tipo de asamblea, pois así tamén se sacan... Ao final a mocidade sabe o que queren, entón o mellor é preguntar de forma directa en plan, que queredes? Queredes me axudar a organizar? Vale. Porque así tamén participan máis, se involucran, porque a veces ti desde fora pensas, vale, eu creo que esta actividade vai triunfar.
E despois resulta que non. Ao final, ao mellor faz outra, porque a min pasoume con Acción na Noite, que me pasou que tuve un obradoiro que pensei que iba a triunfar, que se iban a encher plazas no momento, foi dos que máis me costou que chegara a xente, e houve outro que dixo, bueno, sin máis, a ver que tal, plazas completas. Entón, claro, ao final nunca sabes como vai reaccionar a xente. Este venres celebrouse un encontro informal entre xuventude e políticos. Convidouse a todas as formacións, aínda que só acudiron PSOE e BNG, e serviu para coñecer as necesidades da mocidade estradense. Outra parte desa actuación xove foi un encontro con políticos. Que tal ese encontro? Pois mira, o Café Diálogo sentoulles super ben aos rapaces, porque, bueno, primeiro pois presentamos o que era o proxecto, falamos tamén de, bueno, as alternativas europeas que hai, bueno, para toda a mocidade, e a maiores viñeron representantes do BNG e do PSOE, e estuvemos falando con eles mentre nos tomamos un café, redactando propostas de mellores, eles dixeron se isto é viable, isto non, isto xa existe, isto non. E todo eso, de iguales, en plan, era como, vale, escríbete, escribo eu, veña, un café, non sei que, o sea, con total normalidade. E despois, cando eles marcharon, quedámonos un rato falando, así que me decían en plan de, boa, pois sí, en plan, está ben. E ademais é entretido, sabes? O sea, foi moi positivo, a verdad. Eu sempre quedei cunha das frases que se dixo ali, non sei se foi Luís López Bueno ou Xoán Rices, os políticos non comemos. Sí, tal cual. Eu tamén o penso. Eu cando era chaval eu decía, aí vai que si, que sei, o alcalde, que era altísimo, pois, por exemplo, aí vai o alcalde, aí vai o do PSOE, non sei, quero que me vexan, igual fago algo mal, dame vergonza falar con eles, e ao final non son persoas. O que pasa é que estamos tan acostumbrados a velos tan serios ou en modo defensa, porque ao final, cando estás en un debate, tens que estar defensa-ataque. E unha vez eso, rompes esa barreira, te quedas nun ambiente de extensión, foi como, pois non comen. O sea, pois si estamos aquí tomando un café entre iguales, o sea, e ademais aprendes un montón deles, eles aprenden de ti, o sea, a mí me parece moi enriquecedor. Notas que os políticos teñen un interese real en solventar os problemas da xuventude? Eu penso que, polo menos, no encontro veuse que sí. O sea, polo menos xa, se partes da base de quero vos escoitar, xa é máis que cousas que fan en outros concellos, as propostas que saliron ali, pois xa eles nos dixeron o que era viable e o que non, entón, eu polo menos penso que sí. Así un pouco xa para ir rematando, que valoración faz en xeral da actuación xove? Moi positiva, porque conocimos un montón de xente moza de 13, 14 anos que ao final xa se nos, o sea, o grupo de xente voluntarios que temos de Imaxina Axuda, temos con 2 de 13 anos, 14, pero o resto xa son máis de 20 casi, plan, xa vamos crecendo todos xuntos. Entón foi como ese poder de regenerarnos, a darnos a conocer entre a mocidade que nos pareceu moi positivo, e ver que tamén eles pensan de forma distinta cando nós teníamos esa edad, porque ao final eles creceron con máis redes, sí que lles noto como que eso, están un pouco desconectados co tema do que falta na estrada, o sea, cando dixemos, non, tendes actividades nocturnas, non, tendes un espazo como a estación e tal, foi como, pois eu levo 15 anos aquí e non sabía que eso existía, sabes, falta esa comunicación directa, pero unha valoración moi positiva. Xa por último, vouche pedir que digas algún proxecto xuvenil que destaque. Proxecto xuvenil que destaque, que este ahora en desarrollo, que vaya a crecer, que... Algún que sexa interesante para a xente e incluso se pode librarnos de algún prejuízo, aí te pior. Vale, pois mira, vouche dicir un dos chicos que eu admiro moito, que son unha asociación de Padrón, que se chama O Son do Sar, que eles fan batalla de gallos, móvense por toda Galicia e gestionan eventos moi grandes, fan todo o que ven sendo tanto rap como batallas. Entón, como que xa se fixeron o seu nome na industria galega, ahora están gestionando unha actividade para Red Bull, o sea, imagínate onde chegaron, e a maiores dese teñen unha actividade con a FALU, que é unha entidade de persoas maiores con Alzheimer, entón van facer talleres de rap con eles, escribiron unha canción, conseguiron que un señor maior que teñe problemas para falar se comunicara un poquinho mellor, fixeron unha canción preciosa entre todos, os señores maiores adóranos, están facendo unha labor social genial. Entón, para min, eles son un exemplo de todo o que podes abarcar, porque son eventos grandes, eventos pequeniños. Teño un evento anual en Padrón tamén para recoller, creo que eran xoguetes para o Concello, e a maior isto con xente maior. Entón, como que non ten casillas, por exemplo, vale, fago voluntariado, non podo facer actividades de ocio, pois non, podes facer o que queiras. Fago BMX, non podo facer xogos de mesa, non, claro, podes facer unha entidade do que queiras realmente. Entón, para min, eles son un moi bo exemplo disso. Pois moitas grazas. Nada, a ti.
Chao.